A Mancomunidade do Salnés continúa apostando pola promoción dos negocios de proximidade e alíase con Fepragal para poñer en valor os produtos das prazas de abastos. Mediante esta colaboración, o Obradoiro de Hostalería elaborará diferentes pratos que serán gravados e amosados nos mercados de abastos. Na cociña se están elaborando uns pratos, o noso alumnado supervisado polo seu profesorado, con produtos que se compran nas nosas prazas de abasto, non? E estas imaxes se van a expoñer en distintas prazas de abastos para quen nas visita, quen vai a mercar, pode ver os pratos que se poden elaborar con esos produtos de primeira calidade, non? Con este acordo, a Mancomunidade busca promocionar os produtos locais e apoiar os traballadores e traballadoras das prazas de abastos. Pois temos os mellores pescados, os mellores mariscos, as mellores carnes, os mellores legumes, as mellores hortalizas. Ademais, os mercamos con esa xente de confianza, eses veciños e veciñas que coñecen de nós, que coñecen da nosa vida, que temos un trato cercano, que nos preguntan que tal nos vai, porque saben o que nos pasa, saben no que traballamos, saben con que nos relacionamos, e que lle temos que axudar en un momento, complicado, como que estamos atravesando, non? Despois dunha pandemia, e que pouco a pouco empeza a cousa a remontar. Entón, é moi importante mercar no noso comercio, moi importante mercar nas nosas prazas de abasto, porque temos os mellores produtos están ali. Para Fepragal, esta colaboración é unha oportunidade para amosar a calidade dos seus produtos. Promocionar produtos, promocionar sobre todo calidad, xente, recursos e persoas. O máis importante, ao final de contas, son as persoas, non? Para iso estamos aquí. Nós, desde o noso punto de vista, e do que nós máis podemos apoiar, a parte do produto maravilloso que temos, a parte de esa xente que traballa todos os días nos mercados municipales para poder poñer o noso en valor. O noso é Galicia, e Galicia son as nosas rías, e as nosas rías son a nosa xente. Ao final de contas, todas estas pequenas pedras é as que van facendo un camiño. A colaboración inclúe tamén a promoción destas receitas no segundo dietario de produtos tradicionais galegos da Mancomunidade do Salnés.